conciencia sobre a pesca artesanal é o primeiro paso para garantir o seu futuro. Coñecer os seus impactos positivos axudará a súa posta en valor. E que mellor maneira de facelo que de primeira man. Acompañamos a Rogelio Santos nun día de faena. Este tipo de embarcacións é das máis comuns en Galicia e ten todo o sentido. É porque as aguas de Galicia son super ricas, super frutíferas, que hai que ter artes distintas para poder pescar nos distintos hábitats e as distintas especies. A pesca industrial non pode pescar nestas zonas, aparte non tería ningún sentido, porque se o fixera, en 2 días non quedaría un peixe, por moi rica que sea. E a pesca artesanal e este tipo de embarcacións fai posible que dunha maneira racional, sustentable, se poda pescar nesas zonas, xente que somos de aquí e que vivimos nestes pequenos pueblos desta zona, pois teñamos unha oportunidade de traballo, que ademais nos sintamos útiles porque podemos generar alimento, podemos generar actividade económica, non só para nós mesmos, sino para a localidade. Sería unha pena un sitio tan bonito que estuvera deshabitado, non? A pesca de baixura permite que estas zonas podan estar habitadas e que ao final, se están habitadas e teñen carreteras, tamén fan posible que poda visitarnos xente e disfrutar destas playas, da gastronomía destes lugares, o sea que ao final a pesca artesanal non só enriquece aos mariñeiros, enriquece a Galicia, enriquece un país. Continuamos facendo pesca artesanal, pero con millores condicións de traballo, e con máis capacidade de pescar, con máis facilidade para pescar e non ter que sufrir, bueno, non ter que levantar, por exemplo, o aparello á man, temos un alador hidráulico para levantalo, pero as normas e as limitacións fan que os valores propios da pesca artesanal se manteñan, porque non podemos pescar o que queiramos, nin as especies que queiramos, sino que hai un montón de normas orientadas a que, dentro da modernidade, dentro da tecnología, dentro da comodidade, dentro da seguridade, sigamos sendo pesca artesanal, pesca que respeta o mar, as vedas, as tallas, as especies protegidas, que non tira basura ao mar. Agora, hasta na lancha máis pequena, temos un GPS, temos sonda, e temos aparato de radio. O que pasa é que, como normalmente traballamos moi cerca de terra, simplemente por vista xa nos situamos no mar. Hai marcas que son moi claras, por exemplo, hai un sitio en Queiruja que se chama a Carreira das Laxas, o sea, hai moitas pedras, é un sitio peligroso, aínda que o mar está en calma, porque non se ven as pedras e algunha está cerca da superficie e poderías tocar nela, non? Pero hai un monte que fai forma de V e hai outro que é un monte dereito, entonces, se ti estás pindo para a terra e ves o monte en forma de V e o outro aí no medio, é que vas polo sitio seguro. Nada, xa estamos na zona de pesca, agora tócanos buscar pola boia. As boias é co que temos señalizado, é útil para nós, pero tamén é útil para os servicios de inspección e vigilancia e tamén para os nosos compañeiros, porque así saben onde están as redes dun determinado barco e tamén pola boia saben de que arte de pesca se refiere. Estas están no mar desde onte ás 2 da tarde, máis ou menos, que foi cando as viñamos a riar. Non poden estar no mar indefinidamente ou que nos queiramos. Hai 48 horas semanales que deben estar en terra, que non poden estar no mar, no fin de semana. Os avances permiten que as artes de pesca sean máis selectivas que no pasado, pero non o son ao 100%. Entonces, aínda que eu non queira coller un lombrijante con ova, mentras pesco sentolas, rebalisas ou raias, poden caer un lombrijante en vez nas redes. Entonces, o levantalas antes de 24 horas fai posible que unha arte de pesca que non é selectiva 100%, convírtela en selectiva 100% pola acción do mariñeiro responsable, que colle ese lombrijante, o quita con cuidado da rede e o devolve ao mar. Cualquier fío, cualquier trinca das que generamos, non a tiramos ao mar, collémola, botámola, eu neste caso botino aí nun capacho, pero vamos, normalmente botámolo aí nun hueco na proa, porque aí non voa co vento, e ao chegar a terra, pois botámolo no contenedor, non se bota ao mar. Eu levo facendo toda a vida, meu irmán tamén, que foi de quen o aprendín,
todos os meus compañeiros dou fe de que o fan igual. Todas as redes representan un problema se os mariñeiros que traballan con elas non son responsables e non fan boa custodia delas. Se unha rede destas queda abandonada no mar por cualquier motivo, pois continúa pescando e matando peixe que ninguén recolle, é unha trampa mortal para peixe que se mata sin un propósito, sin sentido, que é o que se conocen moitas veces como redes fantasmas, non? Cando serra a Sentola a finales de junio, serra a ría tamén para esta arte de pesca. Do 30 de junio a noviembre non se pode traballar cos niños dentro da ría, e iso favorece que se volva a xuntar peixe de cara ao inverno, cando hai peor tempo, ter onde traballar tamén. Termino de quitar a Sentola, é unha femia que ten ova, que é esa naranxa que se ve aí, así que volve ao mar, aínda que nos poderían pagar por ela uns 15 euros, máis ou menos. Se fora máis grande, 20 ou 40. E agora vou quitar a raia, que é dunha das especies, é unha raia forneira ou mosaico, que está considerada en peligro, que é vulnerable, e polo tanto está limitada por cuotas, e xa os barcos que pescaban a ela ajotaron. Nós non estuvemos pescando raia, pero como neste momento xa está ajotada, o que sí contribuímos é a súa conservación devolvendo ao mar. Epa! Teño aquí unha marajota que si dá a talla, e claro, nós somos mariñeiros, vimos a pescar, vimos a ganar cartos. O noso oficio, non só o noso oficio, o noso interés, a nosa función é pescar moito peixe porque nós pescamos para a xente que non vai a pescar. Como vedes nas nosas redes veñen poucos descartes, non é como a eso de que para pescar 1 kilo de jambas ou de langostinos hai que matar e tirar 100 kilos de outras especies ou 1000 kilos, non. É un día cativo, pero o xornal trouxémolo. Estuvemos cerca de Porto, porque non estaba moi bo tempo, e non ten que ver un día con outro. A verdade é que nós, de media, pese a ser un barco pequeno, podemos capturar ao redor duns 200 kilos de peixe de media diarios, o cal nos permite, aínda cumplindo as normas e pescando de maneira responsable, ter un salario e poder vivir onde queremos vivir, aquí na nosa terra, que foi desde sempre. O que temos que facer é pesalo, vai clasificado por especies, tamaños e calibres, e despois imos a facer unha guía de transporte que é digital, en tempo real. Os datos suben xa á Administración galega e ás lonxas galegas, e figura onde foi descargado este peixe, por que barco, en que zona foi pescado, con que arte de pesca, a que lonxa vai a ir para ser subastado, en que coche vai a ir, con que matrícula, quen é o conductor, o sea que os produtos pesqueiros galegos teñen unha trazabilidade impresionante, non? Facer visible o valor engadido das capturas da pesca artesanal e promover o consumo de proximidade son fundamentais para a sostibilidade do sector. Desde as 2 da tarde xa empeza a haber peixe e vaise xuntando, ás 6 é cando empezan a subastalo, a cantalo. O traballo conxunto para acadar unha xestión adecuada favorecerá un crecemento beneficioso para todos.